Pretende regular a dobre función do corpo de letrados da Xunta de Asesoramento Xurídico e Defensa en Suízo da Administración Autonómica. Mantemos algunhas das enmendas que presentamos, en concreto a enmenda 1 ao artigo 11, xa que entendemos que concorre nunha clara incongruencia entre o regulado no apartado 3 e no apartado 5. No apartado 3 establecese que non resulta necesario actuar por medio de procurador. Sin embargo, no apartado 5 determínase a posibilidade da Xunta de incluir na súa tasación de costas as correspondentes ás funcións de procuradoría, con lo cual as dúas son contradictorias. Se non se necesita procurador, non deberían aparecer as tasas de procuradoría. Creemos que a transacción acordada do apartado 2 do artigo 20 en relación á designación de letrado ou letrada e renuncia á defensa de letrado da Xunta garante o dereito dos traballadores e traballadoras públicos a libre elección de abogado ou abogada. Mantemos as emendas 3 e 4 ao artigo 21.2 porque consideramos que unha vez concedida autorización para o uso dos servicios jurídicos non se debería poder revogar dita concesión, xa que pode crear problemas de defensa. Polo menos debería establecerse un prazo no que se pudera revogar esa concesión de letrado para non deixar en indefensión o traballador ou traballadora afectado. Mantemos tamén a emenda 5 de eliminación do apartado 3 do artigo 22 que establece o silencio administrativo cun sentido negativo. Entendemos que o silencio administrativo debería ter sentido positivo, debendo ser obrigatoria a resolución razoada de calquera negación de asistencia letrada. Entendemos que non é lóxico e que non é, ademais, ni transparente, ni xusto que alguén se lle deniegue a asistencia letrada da Xunta sin unha justificación de por que se dá lugar a tal denegación. Polo tanto, creemos que crea indefensión nos traballadores e traballadoras públicos. Mantemos tamén a emenda 6 de supresión do artigo 23 que establece a obriga do personal ao servicio da administración de asumir todos os gastos de representación que non sexan os estrictos de defensa. Non parece lóxico que o persoal deba soportar gastos derivados do exercicio da súa función ou do seu cargo ou polo cumplimento de ordes dos seus superiores e, polo tanto, en función disto, teña que asumir costes. Os custes deben de ser asumidos pola propia administración, xa que é a entidade que lle corresponde como a calquera empresa ante unha falta dos seus traballadores. Sempre teñen a responsabilidade de asumir esos custes. Estos gastos deberían, polo tanto, ser asumidos pola administración máxime cando a mesma está exenta do pago de tasas e depósitos e cando ten medios propios para efectuar as probas periciais. Polo tanto, se está obrigando os traballadores e traballadoras públicos a asumir un custe que non existiría para a propia Xunta de Galiza. Mantemos a emenda número 7, apartado 2 do artigo 24, que designa a persoa titular da Dirección Xeral da Asesoría Xurídica Xeral para decidir sobre asistencia, defensa e representación das persoas afectadas no caso de que un procedimento afecte a varias persoas con dereito a defensa e intereses contrapostos. Non se establecen nin regras nin normas de como solucionar este problema. A decisión queda, pois, o libre albedrío de quen ostenta a Dirección Xeral. Non parece que sea a medida nin a forma máis xusta de tomar esta decisión, moito menos cando non se recolle, como decíamos antes, a obriga de justificar por que foi rexeitada a súa petición. Mantemos tamén a emenda 9 de supresión do artigo 25, xa que consideramos que unha vez concedida autorización para uso dos servicios jurídicos, non é ético comenzar o proceso cunha persona e no desenvolvemento da mesma abandonala. Consideramos que a transacción das emendas 10 e 11 do Grupo Mixto, artigo 26, regula o suposto en que as costas ás que se xa condenada a parte contraria estean limitadas por decisión judicial e non cubran a totalidade dos gastos de asistencia e representación nos que incorrese o empregado público, ao introducir que a Administración farase cargo dos custes que non resulten cubertos pola parte contraria. Ao tempo,
Garante o reintegro pola Administración dos gastos de constitución do aval bancario para garantía dos gastos de defensa nos supostos de denegación da autorización pola existencia de intereses contrapostos regulada no apartado 2 do mesmo artigo, cando a sentenza sexa favorable á persoa traballadora pública en litixio. É dicir, se se lle deniega asistencia letrada da Xunta a un traballador ou unha traballadora público e tras ese xuicio resulta reconocida a súa razón e, polo tanto, condenada a parte contraria, a Xunta se compromete a devolver todos os custes que tuveran para o traballador, incluído o aval bancario, a través desta transacción. Mantemos as emendas 13 e 14 de supresión dos capítulos 4 e 5 respectivamente, porque neles regulanse materias que, segundo o Estatuto Básico do Empregado Público, deben ser obxeto de negociación coa representación legal do persoal ao Servicio de Administración Galega, como, por exemplo, a relación de postos de traballo, as funcións e a provisión dos postos. É algo insistente nos proxectos de lei do Partido Popular, é algo insistente nas proposicións de lei do Partido Popular, e é a eliminación da obriga de negociar coa representación legal dos traballadores e das traballadoras. Non son eivas, é unha forma de entender a política, é unha forma de entender as relacións laborais, é unha forma de entender o papel da representación sindical dos traballadores e das traballadoras públicas. Evidentemente é unha Xunta que niega o dereito á negociación colectiva dos traballadores e traballadoras públicos, pero que non pode, ademais, negarse a negociar e a tratar coa representación legal dos traballadores e traballadoras públicas cuestións como as ERPTs, as funcións ou a provisión dos postos de traballo. É unha vulneración grave, unha vulneración reiterada, só por eso merece a pena votar en contra desta lei, pero non o imos a facer, porque queda recollidos os dereitos gracias a outras normas, inda que aquí pretenda non incluirse esa obriga de negociación. Mantemos a emenda 15, apartado 2, da disposición final primeira, na que se establece que o Consello da Xunta de Galiza aprobará a estrutura orgánica da Asesoría Xurídica Xeral, determinando, así mesmo, os órganos dependentes desta, as súas competencias e funcións, sen contemplar a preceptiva negociación coa representación legal dos traballadores públicos, tal como establece o artigo 37 do Estatuto Básico do Empregado Público, que as considera materias de negociación colectiva. O artigo 37.1 do Estatuto Básico do Empregado Público di que serán obxeto de negociación no seu ámbito respectivo en relación coas competencias de cada administración pública e co alcance que legalmente proceda en cada caso as seguintes materias. E no apartado C di as normas que fixen os criterios xerais en materia de acceso, carreira, provisión, sistema de clasificación de postos de traballo e plans e instrumentos de planificación de recursos humanos. Polo tanto, entendemos que este texto incumple o establecido no Estatuto Básico. No mesmo sentido, regúlase no artigo 13.2 da Lei 55/2003 de 16 de decembro do Estatuto Marco do Personal Estatutario dos Servicios de Saúde, que di: os plans de ordenación de recursos humanos aprobaránse, publicaránse ou, no seu caso, notificaránse na forma en que cada servizo de saúde se determine. Serán previamente obxeto de negociación nas mesas correspondentes. É dicir, tanto personal funcionario como personal laboral, como personal estatutario, nas tres casos se recolle a obriga da Xunta de negociar estas condicións de provisión de acceso ás RPTs coa representación legal dos traballadores e das traballadoras. Eu creo que ainda estamos a tempo de que a Xunta recapacite e incluya esa obriga, posto que simplemente o que deixa ver é que non vai impedir esa negociación, pero sí que dentro da súa filosofía e da súa forma de entender as relacións laborais e o papel das organizacións sindicais non é acorde coa nosa democracia, inda que é captiva e pobre a postura que toma o Partido Popular a este respecto, é aínda máis antidemocrática, non se corresponde con o noso Estado democrático.
Resulta, pois, evidente a obrigatoriedade da negociación previa a modificación das competencias e atribucións do persoal adscrito á Dirección Xeral da Asesoría Xurídica Xeral, así como da estrutura da mesma, requisito que no presente caso obviouse. Polo tanto, ainda considerando que este proxecto de lei ten moitísimas eivas, que é moi mellorable, pero tamén coa esperanza de que dentro de poucos meses un novo goberno poda mellorar este proxecto de lei, vamos a proceder a abstenernos na votación. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda, señor Ron.